Era visto. A matanza. Decidín facer un cambio na miña vida e embarcarme nun novo proxecto vital. Sabedes cal? Facer footing, diredes vos. No. Comprei un porco. Sí, e para crialo voulle dar de comer comida tipo sá, como a que como eu todos os días. Sí. Queres máis tortilla, bonito? Queres tortilla? No. Ai... Cando saiba Elvira vai dar algo. Ela encantanlle estas cousas. Sempre foi moito de criar. Pero ti estás tú. Un cocho. Pero a que se lle ocorre? A ver, muller, pensa en todo o que lle podemos sacar para papar. E onde o tes metido? Está na cociña amarrado ao caldeiro do lixo. Vai a comendo as sobras. Como? Moncho! Dime, cariño. Vaya ideaza ti, que que maneira de papar nas latas de bonito. Pero ti como se che ocorre? Saco inmediatamente de aí, Onde estás todo? É que queres que o leve para o salón? A ti, Meteo donde queiras, pero saco da miña casa xa. Como se pon Elvira por nada, meu home. Pois nada, habrá que buscar un sitio onde non lle molesta a ninguén. No, bonito, a mí non me molesta. Tranquilo, chiquitín, tranquilo. Buah, vou ir chatear cos colegas. Ai, que fenómeno. Un negro de Bonnie. Foi unha pena que tivera que marchar. Que maneira de bailar, É prácticamente a persoa que máis admiro deste mundo. Bueno, ele é Vargas Llosa. Papá, hai un ser monstruoso e feo no meu cuarto. Que deixame que dis, non te preocupes, é un porco. Xa, home, mira, a mí dame igual, pero eu creo que a mamá non lle vai gustar, Non hai un tempo que saber nada, Kevin. É unha cousa entre eu máis ti. Vale. Aparte, mira, pódeche facer compañía. Moi ben, papá, é que eu sempre quise ter un irmán. Moncho, podesme explicar que fai un cocho na habitación de aquí? Non sei de que me estás falando, Elvira. Moncho... Xa que a viña dá igual, muller. Aparte, mira, o feito de compartir cuarto pode lle vir ben para madurar. Sí, é que vai dormir na cama, o porco ou eu. Non quero volver ver ese bicho na miña casa. Saco inmediatamente. Tamén que pena, porque xa lle estaba empezando a coller cariño. Dalle. É ben repunantiña, Non, ti non, bonito, ti non. Ti tranquila, algo se me ocorrerá que facer contigo. Non, tranquila. Ai. Queres máis natillas? Sí. Xa levas 23, 23 e cuestas 25, ala. Ai, cousa bonita. Ois, que por mí non hai problema, pero non che sería mellor telo na casa. Non podo, se Elvira mata, me cago. Pero mira que maravilla, Mira que maravilla como come, como limpa o chan. Non deixa unha casca de cacahuete, encántalle. Toma, chiquitín, toma. Lle boito, reina, lle boito. Home, Moncho, é que os cochos son animais omnívoros. Pois que é un mamífero. Non sei o que son, pero teu telo bonito. Pero tamén o meu traballo me costa, Teño unha dieta equilibrada, carai. Como mesmo que como eu. Ainda ten un aire contigo, É que o roce e a confianza. Ai, comimos albóndigas só desas que faz ti que encantanlle. E despois un chupito de licor café que lle presta despois de comer, que é unha maravilla. O de ervas dalle gases. Dalle gases? Ai, como a mí, mira para aí o cocho. Ai, de janillas teño de matar todo. Mira que vos xa me vas dar. Mira. Mira como salgo, tico, Ponse nervioso cando vai a falar de matar, Claro, que tanto entendemento ten parece o meu Kevin, caralho. Come, chiquitín, come. Come máis churrasco, sí, home, sí. Non é o que parece, Non, isto non é canibalismo. Non, é churrasco de ternera. Eu non son ningún criminal, ainda que pareza. E despois do churrasco, un vasiño de viño. Ele é máis de branco, pero a chicha pide tinto, sempre. Quino. Xa está aquí papá, chiquitín. Mira, traecho máis callos. Xa levas 3 pratos, condenado. Despois unha copiña de coñá para a digestión, vale? Cuidado que non vai salir. Está fácil. Nada, estou aquí co pedido novo. Pasa que confundíronse, mandaron callos. A que cheira aquí?
Parece que cheira a cocho. Son eu que levo unha semana sen ver gota d'auga. Non me lavo que estou ofrecido. A San Nicolás. Pois é ruído. Son as miñas temas. Elvira non me dá de comer, dis que teño que tal. Mocho, lávate e come. Vale. Case nos colle, todo pola tua culpa. Que tal teño que pasar por ti? Veña, dalle, veña, chiquitín, come. Non che ver, come. Querer que non se quita o cheiro do cocho da casa, que noxo. Pois a min gústame. Sabes que é un cheiro que botou unha temporada, ainda que o bicho non estea, botou unha temporada. Va, ala, bicho. Pero que faz, home? Isto farta moito, filliña. Isto farta moito. Kevin, ai, veña. Xa está. Xa vou botar o lixo, vale? Xa que isto enche moito. Mira que che trouxe bonito, as sobras. Come nas sobras, come. Ai. E para que non digas que non me acordo de ti, que sei que o pensas, trouxen o teu póster preferido. Pastéis de crema, Ai, se non estou nesta casa... mirade para aquí, non deixou nada. Mira, pai, para pôr a saladilla... Bótolle máis, Moncho. Non, trae mellor tapas quentes, que o frío xa... Home, tapas, estou guisando unhas poucas chopas aí para min, pero non sei se lle gustará. Bueno, encanta, xa verás como papanelas. Dentro dunha semana... No, chiquitín, que é broma, Non, é broma, tranquilo. É moito como entende este tipo, Non vedes un pouco desmellorado? Últimamente suba moito, Non digas parvadas, que parvadas desmellorará. Leva unha dieta de maravilla, Como que como eu. Non sei, eu vexo como pesado, como canso. Este coche non está nada ben. Falou Félix Rodríguez de la Fuente. Cando soubeche ti algo de porco, payaso, Igual é serio. Oixe, póntalle un cuba libre. Tens razón, tamén aquí a ensaladilla tira moito pola... Non terá limón, non? No. Limón non tolera, dalle unha acidez. Que me pareceu a mí outro día que non me quería ollentar. Mira como chupar no cubata, animaliño. Que te? Que pasa? Pero mira que cor máis rara está collendo. Que está afogada. Deixadme a mí, un membro do corpo de cartero sempre sabe como actuar neste caso. Vaya, Molino, vaya. Bota pulso. Non siga la luz, cochiño, non siga la luz. Véñate a escroitar, non te vayas. Lino, o boca a boca, hai que facerlle boca a boca, Lino. Os esforzos de Lino non serviron para nada. Amigos, o porco morreu. Perdémolo. Non hai nada que facer. Sinto. Non somos nada, Moncho. Tapo a cara. É o correcto. E agora que facemos? Tomamos outras. Non. Si, Moncho, veña, que invita a casa. O veterinario dixo que foi dun ataque fulminante. Quedou teso no sitio. Diz que era unha bomba de colesterol. Non se puido aproveitar nada do pobre animal. E non entendo, porque ele comía todo como eu, cousa xa, sacando o churrasco de porco, claro, para non caer no canibalismo. Pero sabedes cal é a conclusión de todo isto? Para ter unha vida xa e saudable, hai que comer moita carne de porco, que limpa o colesterol e o organismo. Hola, señor. Podería darme vostede lume, que ben se ve que é vostede un home moi fogoso. Picaste, son eu, son Moncho de Lameiro. E diredes vos, Moncho, que comedia é esta? Me botaste este ao travestismo. Deso nada. Vou así vestido porque estamos en Entroido. E no Entroido xa sabedes que eu me disfrazo de señorita ligera de cascos, pireta e coqueta. Ainda que hai xente que pensa que o único Entroido legítimo é o Entroido tradicional galego. Bueno, e desto precisamente trata a primeira estremonía desta noite. Kevin Peliqueiro. Cousa fina, mira que encaixe fantástico. Que dis, papá? Pero a ver, que eu non digo que este disfraz de señorita non este ben, pero como Entroido tradicional galego é unha mierda. Cuidado co que dis, payaso, que este costume meu de vestirme de señorita pireta xa ten máis anos que ti. E que máis ten os anos que tiñan a tradición? A ver, que é máis bello? Ir ao botellón ou a manía esa de levar aos nenos ao instituto? Cal é mellor? Cal está peor? Vale, o que te queres, non me rompa as pelotas. Pero mira unha cousa, en Lameiro xa tivemos
fixemos a nosa versión de entroido tradicional galego. E sabes que? Non funcionou. Ai non, e logo que pasou? Non te acordas? Non. Pois atende. Son o Zoupou, personaxe tradicional do entroido de Lameiro. ¡Chácale! Entre o burro que é e a pouca cultura cinematográfica que ten, Kevin non entendeu o concepto do flashback. Tiven que chamar a nai para que llo explicase ben explicado. O zoupón de Lameiro nin existe, nin debeu existir nunca. Foi un invento aquí de lumbreiras do teu pai para intentar imitar os grandes de verdade. Os peliqueiros, os cigarrós, as pantallas, os felos, os vergalleiros. ¡Buah, tío! ¡Qué pasada, Ese sí que teñen centos e centos de anos. Bueno, carallo, bueno, que terán que ver os anos, nene, explícalle a túa nai que dá igual o antigas que sexen as tradicións. Yo, papá, ¿quieres calar la boca que está facendo mamá? Queréis non interrumpila. Por favor, continúa, mamá. Pois mira, eles non son bechos, pero levan animais pintados na cabeza, non? E andan por aí meténdose coa xente e dándolle vergallazos nas pernas, e tiranlle a xente tamén fariña mezclada con formigas doentes. ¡Guau! Pero con formigas. Sí. Pero formigas tiranlle a xente. Sí. ¡Guau! Ay. Foi de cabeza asado Chino Yun a ver se tiña disfraces de peliqueiro. E contra todo o que se puidera pensar, tiños, amigos, tiños. Que tan poderoso é o xigante asiático, Non se lle escapa unha. Ai, chihuahua. El combo dominicano contra o consorcio. Isto sí que é unha guerra nunha de Cuba, carallo. Se promete. E mira, Kevin marchou xa. Líder. Kevin! Non estou. Casi xa marchei, para o botellón. Bueno, venga, va, xa marcho. Xa non estou, vale, venga, chao. Señor, arranca dunha vez e cala un pouco, payaso. Mira que maravilla. Tantantaralaranta. Tiri, tiri, tiri. Lara, tiri, tiri. Ya estoy metiendo un compás. Nesta familia temos dúas cousas que van camiño de converterse en lenda. A querencia da miña Elvira pola violencia salvaxe e a cabezonería do meu fillo. Cantas levou o tipo despois do incidente das formigas, Pero el nada, el sigue, R que R. Pero ti estás seguro? Xúrocho, cariño, xúrocho. O tipo está diante do espello, asustándose el mesmo. Bota farinha dentro ao cristal, depois sai correndo e daría un pouco o home. Como se pode ser tan imbécil? Por eso xa sabes que non teño resposta. Bueno, pois ala, veña, arreando. Jolín, Elvira, non podías baixarte un día a falar con un? Xa, Moncho, espera que si baixo eu desgracio para toda a vida. A ver, nene, xa sei que falo mesmiño que fan os peliqueiros de Laza, home, pero é que tens que entender que nós non temos o carácter chisposo dos ourensáns. ¡Ay, no! Saca eso, que parece o Walking Dead, saca eso, home. Que tengo unha coucha aquí pintada para quitar, A ver, tens que entender que a xente de Ourense é máis alegre, divertida, feliz. Eles están de broma todo o día, home, de carallada. Importalle pouco que lles arreen correazos nas pernas ou que lle tiren fariña con formigas. Pois nós deberíamos ir igual que eles, papá. Imposible, home, imposible, pero ti... Imposible. No, porque aquí a vida é máis dura, entendes? Aquí chove seguido, apenas hai cobertura no móvil, e eso marca o carácter da xente. Por iso somos así tristes e cativeiros, É que licua... Pois sabes que te digo? Que os galegos deberíamos aprender e valorar máis os tesoros que temos. Porque sen Ourense está o mellor entroido do mundo, deberíamos de estar orgullosos deso. Sabes que te digo? O día que os galegos e galegas aprendamos a celebrar xuntos o entroido, entón ese día seremos un país feliz, incluso nos cambiará o carácter. Ten aquí, nene. Kevin é como é e non ten nin idea de nada, ben sabedes. Pero ás veces o tipo, non sei como fai, pero faime sentir orgulloso de ser seu pai, e mesmo de ser galego. Agora sí, díxenlle que o das formigas na casa nin tolo, fora. Pero el nada, el encantado, colleu a porta e alá foi a espantar a todo o Lameiro. Que tipo.
emocionante, é moi noso, é todo o que queirades, vale, si, seino. Pero houve tantas queixas e ameazas de denuncia que non me quedou máis remedio que aplicarlle un ultimátum. A ver, Nené, a ver. Marcial, que é un santo. Hilario da Madeira. Maruja Rula. Mira, se non falo con eles, chantan unha denuncia a todos, home. Mira, faime caso, por favor. Lameiro non é un sitio para estas tradicións, home. Aquí non hai sensibilidade antropomórfica. Pois sabes que te digo? Que lle llan polo saco. Canto menos queiran, máis formigas van levar, que teño na tedela. O que vas levar es ti, Nené, o que vas levar es ti. Mira, cando batas cun veciño revirado de verdade, acabas no hospital. Si, home, si. Que me van? Vanme pegar a min, a min, a Kevin José, o peliqueiro de Lameiro. Si, home, si, na vida, que van levar son eles. E cando o ultimato non funciona, hai que recorrer a solución drástica. Esquecera comentarche unha cousa, Nené. O entroido que hai hoxe na de Puscas é un entroido tradicional popular galego. Con peliqueiros? Claro, home, especial peliqueiros. Dixo Puscas que foras canto antes. É que levaras todas as formigas que teñas en stock. De verdade? Claro, home, xa estás tardando, viña, arranca. Vou ir. Vou coller unhas formigas que hai aí atrás na leire. Vou botar vinagre e iso é cremita, papá, que iso va a estar calveza. Venga, vamos, corre. Busquillas, atende que é unha emerxencia. Si, mira, acabanme de dar un chivatazo. Polo visto, hoxe un da choupana vai vir pola noite disfrazado a Lameiro. Como que pa que vai ser? Para tirarnos formigas, para humillarnos, para insultarnos. Efectivamente, eso mesmo pensei eu. Matalo a golpes, acabar con ele. Correcto. Mentres Kevin recollía formigas, Elvira máis eu disfrazámonos e arrancamos para de Puscas. Sabedes que hai veces que non me gusta que lle zoupen ao neno, non? Bueno, pois hai outras que sí, que me encantan. Pois sí, díxome o Pepe da gasolineira que ben sabedes que ten información de primeira man sempre. Vai vir un peliqueiro da choupana a tirarnos formigas. Pois non se atreverá a vir por este local, porque metolle unha balleira que lle acorda o resto da vida, mira o que se digo. No, Pusquis, non te fíes, que os choupañentos son moi pagados de si mesmo. Verdade? Moi ben falado, Anselmito, moi ben falado. E moi capaz de entrar aquí e penetrar na boca do lobo. Pero eu non digo matalo, home. O mellor o que había era darlle un susto. Nada, ten que escarmentar, Vaiselle pasar esa estremonía do entroido dunha vez. Quietos parados, mirado que ven aí. Vaya, que sorpresa, un peliqueiro. Señor peliqueiro, eralle mellor que marchara, Tranquila, Elvira, deixame a min. Señor peliqueiro, que se lle ofrece? Ai, pero nene, ai, pica. Cuidado, nada, Elvira. Así entra a educación, Busca, na cabeza non. Na cabeza non, home. No, na cabeza non, que lle pode facer falta. Ai, pero para, que me doye, mamá, por favor, Pica, si pica cura. Mira que salvaxes como nos puxeron a criatura. Estálle moi ben, por andar provocando. Sí, provocando, o único que quería é que houvese un entroido tradicional galego aquí en Lameiro, como hai en outros sitios. Esquecio, nené, esquecio. Xa que dixen que aquí o tradicional é verme a min facendo de señorita Pizpireta. Vaya tradición de merda, non? A boca, payaso, logo pensas que os que hai por aí adiante son mellores. Home, eu creo que sí, que os entroidos por aí son mellores. O que podíamos facer era copiar un entroido de fora e traelo pa aquí para facer como se fose noso. A que boa idea. Iso xa o fixemos, idiota, e foi un desastre. Sí, pois eu non me acordo de facelo, Home, claro, cada golpes que levas é normal que teñas lagoas, non recordo. Monchi, refrescalle, contalle a historia da peripecia aquela de cando quixemos traer a Lameiro os entroidos do monte. Pois nada, alá vai esta segunda estremonía da noite intitulada Entroidos do Mundo. Entroidos do Mundo. Veña, todos a bailar, veña. La. Ai, que pena. A ver, señora, baileme vostede tamén, que parece de Carballo. Ai, non sei, viña aquí. Non sei se me deixaría vostede preñada. Ai, si, a familia. Oi, a ver.
Oi, que eu me... Señor Canteiro, axúdeme a recoñelo. Que caros que enfermos, home. Hilari, lari, lari, oh, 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 viva o Entroido del Lameiro, tiki, tiki, jarenor. Eu non entendo. A mí parece unha cousa máis divertida que hai neste mundo. Para min en Lameiro temos o mellor entroido do mundo. Perfecto, sí, pero, polo visto, os demais non opinan o mesmo. Haberá que intentar melloralo para que estea a gusto de todos. Non sei, que de verdad sempre falo mesmo, é que aborreces, chico. Pero que deixa, mira, por favor, se é unha cousa finísima e elegante. A verdade é que non entendo como non vos pode gustar. Mira, xa non tiña graza a primeira vez que fixaches, así que agora imagínate, é que é aburrido sempre a mesma historia. Elviriña, por favor, muller, por favor, non me veñes ti tamén con eso, É unha cousa preciosa. Ademais, mira, non podemos quedar sin entroido en Lameiro, Pois por que non faz algo así como o que fan en Venecia, algo así elegante, con clase? Xa era hora de que hubiera algo elegante en Lameiro, E que fan en Venecia? Fan un carnaval precioso, mira, cuns traxes bonitísimos e unhas máscaras elegantísimas, é o entroido máis elegante do mundo. Entroido e elegancia? Non, eso non casa, Elvira, eso non casa. Pero bueno, se tanta ilusión che fai, a ver o que podo facer. Elegante. Eu pensei que Venecia non existía, que era unha fabulación de Elvira, como a tantas que ten. Pero sí que existe, carallo, sí. Estiven investigando. E dixen eu, por que non facer en Lameiro un entroido como a de Venecia? Seguro que lle a gustar a todo o mundo. No, pero non bailas. Isto é peor que antes. Creo que en Venecia teñen un pouco máis de clase. Máis clase que esta ricurita, non creo, guapa. Además, comer estas pizzas é moi difícil. Que merda esta de máscara. Bueno, ni se pode ver lambrusco tampoco. Pero é que eu creo que en Venecia nin comen pizza congelada, nin beben lambrusco. Ai, non, aí vai a lista. Era o que comen, cocido, non? Igual, home, a comida é de menos. Bueno, a veces. Oh, mio caro amico postino. Un giro postale. Eu casi prefería o de antes, Non lle acabamos de pillar o chiste ao asunto veneciano. Pero xa me diredes vos, que se pode esperar dun sitio que ten unha torre torcida. Don Anselmo. Sí, don Anselmo, dígame. Unha idea para o entroido? Vale, vou agora mesmo. Moncho, teño a idea definitiva para organizar en Lameiro un entroido de categoría. Pero a ver, don Anselmo, a ver, sinceramente, vostede pensa que hai algo mellor que verme a min disfrazado de señorita? Estou convencido, Moncho. Verás, ti oiches falar do entroido de Río de Xaneiro. Así, por riba, nun documental, creo. Unha maravilla. Bailes, ritmo, colorido e o máis importante, mulatas esculturais moi lixeiras de roupa. Un auténtico paraíso na terra. Esa é unha gran idea. Claro que sí. Entón que comprométeste a deixar definitivamente ese absurdo disfraz de muller. Vostede deixe-me a mí, Vostede tranquilo que vou organizar un entroido estilo Río de Xaneiro a lo loco. Home, comparado ca idea de don Anselmo, a miña señorita coqueta queda pobre de todo. Cousa tropical é unha mulata bailando. Supoño que xa saberedes quen vai facer de mulata. ¡Azúcar! ¡Sacarina! Veña, xente aburrida, veña, ansia, home! Cando remate isto? Veña, dadelle as maracas, máis frío, home, máis ansia, por favor. Que aburrido so de mí, o carnaval. Vamos allá, venga, don Selmito, mueva las maracas, vamos allá. A ver, pero vostede non quería así un carnaval con mulatas, A mi mulata, a mi morena, quiqueira. O carnaval tipo Río de Xaneiro tampouco tivo moita aceptación. E non o entendo, Pero de súpeto apareceu unha idea cando menos contábamos con ela. Pois mira, teño unha idea, pero tremenda, para a túa idea do entroido. Mira, estive mirando na tele e vin uns vascos, pero dos de verdade, dos vascos destes que son así, que din: que pasa, picha? Mira que lo que simpático que yo soy, porque yo puedo estar así, que a mí me sale lo que es el arte por la vena. Sabes dos vascos que che fai? Claro, non vou saber, que facían? Pois mira, estes vascos polo entroido teñen unha cousa que
coñen, que se disfrazan así como de choqueiros. Bueno, carallo, bueno, pero xa é unha merda. A miña señorita caja por ese entroido. Non, papá, que non, que estes son uns así os vascos estes, coñen. E van así vestidos de choqueiro, pero cantan. Cantan cancións de vascos, de cousas de... pero de vascos de verdad, de cousas super importantes por vascos que os identifican como nación, que son, por exemplo, a Pantoja, falan diso, o Paquilín, falan dos toureiros, falan de cousas vascas 100%. Normal, porque o vasco é moi amigo do seu. Tira moito pa terra, é moi... Claro, ese é o bonito deles. E aparte, sabes que teñen unha chispa. Ai, sí. Están sempre de carallada. Moito me gusta o vasco este de... Eche que llega e dice... A mí ese sí que me gusta. E depois, eles o que son moi devotos da Semana Santa. Oh, tamén, fan unhas procesións E preciosas. cando cantan que van... Ai, que tú, que tan bonita, que tú eres con tu oquín. Esas chaman as sainetas, lanzanlle sainetas á Virgen, que maravilla. A mí ese sí que me gusta moito, pois estes cantan así, teñen esa cousa así os vascos. Que maravilla, que cousa máis bonita. De onde eran os que viches ti da película? Estes eran de... non, eran dun programa de televisión que botaban un reportaje de hecho e estes eran de un sitio do País Vasco que se chama... Cádiz. De Cádiz. É que Cádiz é o berce do sentimento euskaldún. Non, que eran vascos, non estou... Pero euskaldún é como se di vasco en sevillano. E deixame a min que teño que investigar. Estiven investigando e Kevin ten razón. En Cádiz teñen un carnaval moi antigo e prestixioso que ten nome de peixe, a Chirijota. Buscas? Fixemos unha chirigota tipo carnaval de Cádiz. Moncho, calquera cousa antes de verte outra vez vestido de muller. Non sei por que di eso, don Anselmo, un intenta fazer algo elegante e así yo agradecen, pero bueno, busca, non te preocupes, fixemos esta chirigota na túa honra. Moitas grazas, a verdade que me fai moitísima ilusión. Unha chirigota para min solo é unha cousa que das cousas que máis gañas tiña na vida de ter unha chirigota. Busca, mira unha cousiña, non tes nin idea do que é unha chirigota, non? Home, en principio non. É unha canción satírica sobre ti e o teu bar. Cara, unha canción satírica, sí, señor, que ilusión me fai satírica con chavalas e cousas, non? Buscas, tampouco tes nin idea do que é satírica, non? En final, tampouco, non? É igual, non te preocupes, Ti escoita que é unha canción zaza. Amigos? Veña, va. Ese bar de Puscas que é un desastre. Ese bar de sobrinos que vai que coma que reventaste. Ese bar de Seviño que é un horror. Prefiro beber mexos a ese licor. Ese Seviño que é un horror. Prefiro beber mexos a ese licor. Nós estábamos lanzados e non víamos que Puscas maldita graza lle facía a nosa cousa satírica. E que carallo sabía el o que é satírico? El nunca foi moito de aturar bromas. Ai, ese baño de Puscas que está cheo de nosiñas. Unha boa limpeciña que veñe viña. Ai, menuda porcallada, mi madre que cagallón. Ai, que veñe vida, unha boa inspección. ¡Ya está ben tanta satírica nin tanto! Fora de aquí todos! Pero, pues, ¡Fora de aquí todos! É o espírito da chirigota! ¡Chirigota teño aquí colgada! ¡Venga, hombre! ¡Fora de aquí! ¡Veña! Como nos puxo, meu home? Vai a malleira! Das chirigotas foi un desastre total. É que está claro que no tema do entroido hai que seguir a tradición. O que funciona ben non se pode tocar. Era visto. E así acabou o conto dos entroidos do mundo. Como sempre, acabamos volvendo á tradición legítima de Lameiro. Papá vestido de señorita Pizpireta. Pois sabedes que vos digo, que todo sempre remata mal. Xa non creo en a máxia do entroido.
Perdín a ilusión e a inocencia. Xa non creo en nada. Pero cala a boca, payaso, cala a boca. Eso dice cando deixas de creer no Nadal ou unha democracia. Pero o Entroido é todo borrachera e trangallada. Non hai nin maxia, nin truco, ningún. Vete como lle dixes ao neno, home. E non lle fagas caso. Entroido é unha época de maxia e de ilusión. Ou non te lembras da historia aquela romántica que lle pasou a Ramona Comaneci, que era digna dun conto de fadas? A Cincenta? Claro. O de que? A Cincenta, Mona, a Cincenta de Lameiro. A Cincenta de Lameiro. Que vos parece? Ai, que bonito, Ramona, estás guapísima. É verdade que don Anselmo foi moi amable en convidarme a gran baile de máscaras do Clube Financiero de Santa Comba. Tiño presentimento de que vou atopar un mozo guapo e con moitos cartos. Me extrañaría nada, Ramoniña, porque todo o que alguén a este lado dos Allas vai ir a esa festa. E ti estás arrebatadora. Seguro que atopo algún mozo guapo con moitísimos cartos. O meu príncipe azul, o amor da miña vida. Ben, vou ata a casa de don Anselmo para ensinar de vestido. Moi ben. Piña, hasta logo. Hasta logo, guapa. Ai, mira pa aí, que princesa. Sí, Ramona estaba radiante, pero a felicidade íalle durar ben pouco á criatura. Anselmito, crápula, desgraciado, sátiro, como se te ocorre ir ao baile do Clube Financiero con esta cantonga? Mamá, a unha beleza así se lle permite calquera cousa. Por favor, Anselmito, es un insensato, un soñador sen remedio. Ir ao baile tan elegante con esta inmigrante. Que vai dicir a xente, Anselmito? Perdoa, Ramonía, non é nada persoal contigo. Anselmito, esta é unha das maiores tolerías que se che ocurriu na tua vida. Mamá, estásme dicindo que en pleno século XXI non podo acompañar a Ramón ao baile por culpa das túas vellas e pasadas conviccións sociais? ¡Ja! ¡Ja! Pero que tipo de persoa sería eu se te fixese caso? Un ser desprezable. Anselmo, como vayas con esta candonga ao baile, baixoche a túa asignación mensual. ¿Ah, sí? Sí. Sí? Pois sí. Pois que sepas. Pois que sepa, Ramona, que estou atado de pés e mans. Non podo facer nada, mamá. É a que non. Pero Anselmito, don Hortensia, son boa chica, e son inocente, son... Se non che gusta isto, marcha a China comunista ou a Albania. Agora mesmo te me poso a fregar o chan. Por que ia ter que facer eu iso, don Hortensia? Porque iso que tens que facer aquí. Veña, a fregar. Colla a ferramenta. De acordo, don Hortensia. Ramona obedeceu en vez de marchar, porque ten un gran corazón, miña pobre. Pero como che quedou vestido así? É que non sei que emprega para limpar. En vez de lexivia como fai todo o mundo, que emprega? Sosa cáustica, ácido sulfúrico. Vedes, onde leva a vosa obsesión pola limpeza, vedes? Por iso non limpo eu. Non limpar é moito máis sano. Pois tampouco nin unha cousa nin outra, que para entrar nos teus baños hai que poñer traxe de astronauta. Pois se queres ir vas cajar de campo, se estás máis a gusto, é o que se fixo sempre, ademais así estás en contacto coa natureza. Pois toda ti, don Hortensia, agora non vou ter a oportunidade de coñecer o meu príncipe azul. Ele se vai fixar comigo con este farrapo, se non pois que non vai para nada. Para, que se cadra non tes que renunciar a ese evento. Pode que eu teño unha solución. Nese momento, Lino resplandecía como as fadas dos contos. Ou eso, ou que todo o viño que bebemos xa facía o seu efecto e eu vi o resplandecente. Mira que teño aquí. É o traxe da posta de largo do fío do notario. Carísimo, de Mariñeira City. Podes levalo se me prometes que vas cuidar. Como se fose a miña propia vida, penso cuidar. É só unha cousa máis. Tes que devolvermo antes das 12 da medianoite, de acordo? Nin un minuto máis, que a esa hora teño que entregar o paquete, De acordo. Normal. Se fose para outro, non importaba. Lino podería facer a entrega máis tarde, pero tratándose dun notario... Todo o mundo sabe que os notarios son moi amigos de cumprir os horarios. Dou fe.
Que? Este vestido é moito mellor que outro, verdade? É espectacular. Mira, con ese vestido non vai haber mozo en todo o baile que se che resista. E mirade, puxen estas zapatillas. Creo que están moito mellor que o zapato. Dá toque máis informal, verdade? Claro que sí. E recorda que tens que devolver o vestido antes das 12 da noite, Non hai problema, papá Moncho. Os transilvanos sempre cumplimos con nosas promesas. A que non o fai, ali temos costume de emparalo. Por iso sempre cumplimos con nosas promesas. Miña Ramoniña que é moita hora, la vai tindo. Vou buscalo o meu príncipe azul. A festa foi maravillosa. Ramona pasou non é grande e ningún home era capaz de apartar a vista dela. E o casadeiro máis guapo e listo da zona non parou de bailar con ela en toda a noite. Foi maravilloso. É guapísimo, é simpático. Estivemos bailando toda a noite e para min ese tempo foi que estivemos 2 horas e para min foi como se fosen 2 segundos. Era como se tivese bolboretas no estómago. E é raro, porque ese día eu non comí bolboretas. Por que? Comí bolboretas. É que nos alá en Transilvania temos costumes culinarias moi extrañas. Aquí somos máis de nécoras. Ai, non me gusta nada. Ben, pois eu estaba ali con ele, pero entón tiven que marchar de repente do baile, porque eran as 12:05 e Lino estaba esperando por min para poder levar o traxe á notaría. Pobriña, no mellor do baile. E entón eu estaba marchando e cando marchaba el chamaba por min. Pero eu non botei a mirada atrás. Por qué? Porque tiña a cara chea de mágoa. E ele non quería que vise miña cara chea de mágoas. Pero sabes que foi o pior? O pior foi que se me caeu o zapato. Ainda por aí. Perdi o zapato. Pero a mí dame igual. Dame igual. ¿Tú sabes por qué? Por qué? Porque ele ia descobrir que eu non sou millonaria como a ele. E así dar conta que non tiño cartos como ele e non quería saber nada de mí. Non ia querer ter fillos comigo nin casar comigo. Don Hortensia tiña razón. Que tan equivocada estaba Ramona. O guaperas ese toleou tanto por ela que quedou coa zapatilla e agora anda por todo o lameiro probando a ver a quen lle vale e quen é a dona. A ver, prova. Ainda que doe un pouco, ti intenta, dalle. Leva media hora intentando meter o pé nesa zapatilla e ben se ve que che queda pequena. Prova, guapetón, prova. Que se intentamos un pouco, entra fixo. Ademais, das unhas fregas cada vez que probas. Bueno, xa está ben, esta zapatilla non é túa. Ademais estás casada comigo. Home, estás aí tonteando co guaperas este. Ai, como te pos, Moncho. Ten unha tolemia. A ver quen é a próxima en facerse pasar por dona da zapatilla. É un cabronazo. A ver, non ese da zapatilla. Venga, prova, iralle. Mete o pé nesa zapatilla que eu son a túa princesa. Xa vale, ti, guaperas. Serás moi guapa e terás moitos cartos. Pesa un payaso, home. Mira, vou ir a buscar a dona lexítima da zapatilla. Espera aí. O guaperas debe de ser un pouco desnortado e parvo para non decatarse de que Elvira e dona Hortensia non son Ramona. E sí, que son eu. Mira, é a miña talla, é o meu número. Mira, perfeito, o meu número. Ala, xa está. Pero tiene que dicirse príncipe azul que eu non son rica heredeira. Non somos de mesma clase social. Sinto defraudarches, así que querías ter cousas comigo, pero non vai poderse. Son os teus pés a raíz que sostén a flor máis maravillosa. Descalciño é tan fermoso que teño ganas de bicalo con estes beizos de tolo namorado. Ramona, a topeite onta noite escapaches, non sei por qué. Princesa, a miña cinzenta, o amor de máis eu xa somos tres, menas a tres. E sí, nun principio este parece un deses contos de
E foron felices e comeron lombrices. Pero houve un final inesperado. Mandino a merda. E logo? Estaba enfermo, mamá Elvira. Na máis da Puscas fomos para a Choupana. E ali puxose a probarlle todos os zapatos a cada muller que vía. Sabe que igual a idade, dáballe o mesmo. Ai, non me digas que porco. En verdade, andaba olindo os pés a todas as mulleres e os zapatos. Mira que cabeza cabe. Mira, ti, co guapo que era, andaba metido no fetichismo dos pés. Sabe, a mí non me importaba. A mí gustaba que me fixera o de olir os pés. Pero de verdad que yo fagas a todas as mulleres. A todas as que atopas. Mira que cabeza cabe. Pero, así que o príncipe azul era un pervertido. Pero que merda de historia sobre a ilusión e a magia do entroido esta. Cousa de tua nai, nené. O xe che dixen que o entroido é un tempo de choqueirada e de extremonía, Eso sí, que as súas cousas boas, o cocido, as filloas, as orellas, E despois está verme a mí lucir este modelito de París. Sí, para que medio lameiro acabe vomitando o cocido. Que papá, debería facerlle caso a mamá e ter algo de dignidade e deixar de vestir así. Te non sabe o que diga. Mira, vou dicir unha cousa. Se hai entroido en lameiro, é porque houve un día no que a mí se me ocorreu disfrazarme de señorita coqueta. E digoche máis, se ti estás neste mundo, é gracias a este disfraz. Moncho, non lle contes esas cousas ao neno que o traumatiza. O neno ten que saber a verdade e punto. Mira, nené, aquí en lameiro non había entroido, non se celebraba. Aquí na máis que había Corpus Christi, San Mamé e Brixo do Carmen, pero entroido non había. Non. Daquela nós pensábamos que era unha festa relixiosa dos choupañentos. Pero houve un día no que, gracias a este disfraz, naceu o entroido en lameiro. É coñecido como o día do primeiro entroido de lameiro. O primeiro entroido de lameiro. Para que entendades ben esta peripecia carnavalesca, tendes que situarvos moi atrás no tempo, alá contra o final da era dos homes das tabernas. Pois eu escoitei que en Santa Comba van celebrar unha festa desas de poñer caretas. Así que non é só cousa dos calvinistas da Choupana, É verdade, efectivamente, En Canarias sí que hai unha enorme, máis concretamente na localidade paradisíaca de Tenerife, creo que se chama, que é onde voireu de emigrado, pois en nada, nunha semaniña estarei eu alá. En canto acabe cuns flecos que teño co contrato do traspaso da taberna, alá me vou. Pois eu paso desa festa, a mí non me vayas a andar disfrazado. Que pasa? Isto non é un disfraz, é un uniforme de turno, vale? Pero que se ibades, é un uniforme sagrado para min, eu non penso sacalo en toda a vida. Sabedes que vos digo? Eu penso que tiñamos que montarnos aquí unha festa desas de disfraces, Por que non? Nós somos como a todo o mundo. Pois sí, é verdade. Había que facer. Nesta festa aquí en Lameiro non se paga unha festa de chompañentos. Esa está. Sabedes por qué? Porque o digo os meus E punto, non se fai e punto, xa está. Non, lógico, pero habrá que sair do atraso algún día, non? É ser como os demais. Escoitame unha cousa, Gedellas. En Lameiro sempre fomos de asnar no atraso. Así que non nos fai falta cambiar nada. Por moito que o digan 3 hippies afeminados. Punto. Tipo inflexible, Papá! Hola, troncos. Hola, Eli. Papá, que di mamá que xa está a comida, que pases para casa. Pois casi mellor que vaya ainda antes de que empece a paz con estes 3 afeminados. Que tal, Elvi? Gedellas, queríache preguntar, que lle botas o pelo para telo así tan sedoso e tan brillante? Pois a verdade é que non ten moito truco. Lavo con auga fría para que non se me abran as puntas e despois do aclarado botolle un segundo champú. Vamos a ver, hombre! Veña, xa está, acabou Elvirita, veña, deixa de falar con estes 3 afeminados. Pero papá, que non facemos mal ningún, Xa está, pasa pa casa, Candón, te estou dicindo. Chabou. Hasta luego, cocodrilos. Hasta logo, Elvi. É demasiado. Sí que é. Demasiados meus Quedades avisados, e así non mato-vos. O deixades en paz a miña Elvirita e xa está, mato-vos e punto. Isto sobre todo vai por ti, Gedellas. A miña Elvirita é unha flor demasiado delicada como para que ande corrompendo un hippies drogadito como a ti, entendido? Entendiches ou non? Pero por que me chama drogadito se eu a única erva que tomo é a caña que fai seu pai? Parece pouco estupefaciente.
Calquera outro teríase achicado ante a ameaza do vello Eulogio. Pero eu xa daquela toleaba en silencio por Elvira, Elvi. O que pasa é que non sabía como seducila. Así que funlle pedir consello ao playboy número 1 desta parte dos Xallas. Imaginades de quen falo, non? Correcto. Buah, Anselmi! Así que tamén che vai ao licor de ervas, Gedellas, que paleto es, tío. Isto é Pipermín, vale? Pipermín. Consélome directamente de Londres. Buah, Pipermín, que demasiado! Está aí farrafauces, que cachonda está. Veña, tío, non te enrolles, que queres? Nada, quería que me aconsellases para entrarlle a Elvi, a filla de Eulogio. Oh, Elvi! Pica salto, Gedellas. En fin, aquí en Lameiro todos sabemos que tes un pelo moi molón. A verdade, tío, esa melena mola, pero na arte da seducción o pelo non é todo. Ademais, non é por nada, pero Elvira é moita jaca pa ti. Xa, home, pero por intentarlo non perdo nada. A ver, axúdasme. Bueno, vale, mira. Mañá en Santa Comba, na discoteca Dirty Dancing, hai un baile de Antroido. Leva a Ali e que vaya disfrazada. Disfrazada? Oh, no, don Eulogio nunca o consentiría. No, o tipo é antidisfraz total. Di que os únicos que levan caretas son os choupañentos. Diso se trata, paleto, de que vayas en permiso. Non te enteras, Contreras. As mulleres encántalles a transgresión, o perigo, o prohibido. Uah, como controlas de titis, Anselmi, que guai. Chama. Por teléfono. Pero o teléfono non vale para o ligoteo. O meu teléfono vale para avisar na casa cando chegas tarde ou para gastar bromas, Vale, entérate dunha vez. Hoxe en día o teléfono é un arma imprescindible para a seducción. Ei, Gedellas, estamos no século XX, vale? Que te o dis? Don Anselmo, ou Anselmi, como lle chamábamos daquela, sempre foi un adiantado ao seu tempo. Elvi! Son Moncho Gedellas, escoítame. Escoítate medio Lameiro, paleto. Non fai falta que verles que non estás falando co teu tío de América. Elvi, mira, quería invitarche a unha festa de Entroido que hai mañán na Dirty Dancing de Santa Comba. Sí, pero teu pai non tería por que enterarse, muller. Claro que iríamos disfrazados, sí. Desmadre e transgresión a tope. Que ben sei que ti és unha rapaza moderna e divertida. Que me dis? Vale. Quedamos así entón, bella. Chao. Díxome que sí. Turaca, paleto, conselleiche. Por certo, debesme 7 pesetas da chamada. Desde logo non pensei eu que o teléfono ia valer para o ligoteo. Hai ser certo iso que din que el futuro ya está aquí. E así, a través dunha chamada telefónica, quedei con Elvira na taberna do pai de Puscas para disfrazarnos de incógnitos e marchar desde ali no meu vespino para Santa Comba. Que maravilla, o uniforme oficial da selección argentina que levaba Maradona o ano que ganaron o Mundial no seu país. Pero non, e a perruca pa que a queres? Como pa que a quero, payaso? Para parecerme ao Pelusa. No, pero basta para a tua melena con esa perruca. A ver, Lino, se me quero disfrazar de Maradona tereime que parecer a él, non? Ainda non lle entendo o chiste ao tema este dos disfraces, non sei. Hola, tíos. Elvi, pensei que me ias dar plantón. Non, home, o que pasa é que tiven que esperar a que meu pai saíse da casa para poder sacar o disfraz. Mira. Deixou a miña prima de Arteixo, vou ir de cabaretera. Dios, cousa atrevida. Va a estar super sexy, Elvi. Non será un pouco atrevido demais? Non é para nada, o atrevemento é propio desta novidade que é para nós o Entroido. Veña, vaite cambiar o váter e despois vou eu. Vale. ¡Gedellas! ¿Dónde andas, cabronazo? Mi pai. Ai, mamá. Colle isto e vaite a esconder ao baño, corre. ¡Ajá! Estabas aí, non? Acabas de romperme o corazón, Elvirita. Por que se eu vim buscar unha garrafa de viño que rematamos o da casa. ¡Mintes! Vamos de contar do Nortense agora mesmo. Sei que te meteches co Gedellas a cousa esa astromonía esta calvinista das máscaras. Hai cousas que non cambian co tempo, Xa daquela, Anselmi era moi amigo de botar a lingua a pacer e largar ya a nai cousas que non debía. Bo, papá, eu non sei que che dirían, pero eu non sei nada diso das mascaritas, Ben, ves, eu vou ir para a casa a facerse a cea. Aquí non marcha ninguén ata que aparece o piolloso das melenas. Eu non saco a escopeta cargada da casa, se non é para pegar tiros. Entendido? Flequillos, un maio miñón. Imaginade a situación.
Eu pechado no váter por dentro e o tipo fora esperándome ca escopeta para pegarme un tiro. Eu intentaba manter a calma, o tipo se aburría e marchaba, pero nada, a cousa aínda foi a peor. Pois, moito tarda o calandraca sexe, non? Bueno, pois vou botar a mexada que a ninguén se lle ocorra sair de aquí para avisar o melena sexe, entendido? Se non mato xunto con el. Teño 2 cartuchos. Don Eulogio, é mellor que vai a mixar a leira, que o baño está ocupado. Como que está ocupado? Por que está ocupado? Polos meus Se levo aquí 1 hora. Me estás contando. Ajá. Ai, tédelo agochado aí. Tédelo aí. Elellas, sal do retrete. Estás acurralado. Agora sí que non tiña escapatoria, amigos. Pero non me dijades por qué. A miña cabeza traballa como unha locomotora cando estou baixo presión. Así que de súpeto ocorreuseme unha idea para escapar dali con vida. Unha idea arriscada, sí, pero genial. Elellas, sal, é a última vez que te aviso. Se non tiro a porta baixo a tiros. Un momentiño, por favor, que xa saio. Todo baten para vostede, cabaleiro. Xa sei o que estades pensando. Como é que tendo o disfraz de Maradona te acabas disfrazando de señorita coqueta? Bueno, pois porque por desgraza Maradona na máis cae un. Sería moi inverosímil que viñase pasar a noite dun sábado á taberna do pai de Puscas. Agora, pilingues descocadas, hainas así, e podelas atopar nos lugares máis insospeitados. Ten que disculpar, señorita, pasa que pensei que dentro do váter había unha persona, pero que non ten nada que ver ca beleza que ten vostede. Pois sabe que? Se chego a saber que fora había un cabaleiro tan aposto e viril como a vostede, tería ido moito antes. Sí, amigos, aínda que increíble, a miña estratagema funcionou ao 100%. Se cadra tamén axudou que o pai de Elvira era un pouco cegato e que eu cheiraba a ramo de rosas porque me duchara para estar limpo e presentable para a miña Elvira. Ben, amigos, agora teño que marchar que aínda me queda moita noite por diante. Ala, abur piratiña. Que vostede queira, señorita, aquí me ten os seus pés para o que lle faga falta. Vistedes que mollarás. Pero vos vistedes o que acaba de sair de aquí. Pensebe que andaba buscando a alguén que lle des un repaso a fondo. Bueno, bon momento o servicio que... Ollo que xa lle empezo a coller o chiste ao tema este do Androido, Ei, outra cousa non, pero simpático si que é. Viche de lo ben que zafou Moncho. Que listo, que inteligente é. Ai. E esa mesma noite Elvira chamoume por teléfono para louvar o meu enxeño e a miña picardía. E a partir de aí empezamos a palicar seguido. O que é o paso previo ao proceso de facer as beiras é a antesala do que é o moceo en sí. E non fai falta que vos diga como acabou a cousa. E así foi como me comecei a namorar do teu pai. Estás me dicindo que te enamoraste de papá cando viches vestido de muller? Dito así, soa un pouco raro. Perversión cero, chaval. Foi un namoramento legítimo. Totalmente, home. É todo grazas a este disfraz, que lle abriu as portas ao entroido alameiro. É o que ti lle debes parte da túa existencia. Veña, que agora de cabeza só Puscas que estamos de entroido. Non, eu paso, ille vos, tío, que de aquí que na de Puscas quere uparme por el vestido de película. Ai, pois mira, non te vestiras así, agora aguántalas, veña. Pero que non entendedes nada. É que, vamos a ver, o peliqueiro é o que lle zoupa a xente e máis lle tira formigas, non ao revés. Iso será en Ourense. Aquí a tradición é ao revés. Aquí o peliqueiro é o que as leva. Que tradición é iso? A que me acabo de inventar eu. Veña, todo o mundo reando de favor. Veña. E alá fomos a de Puscas, gozar do entroido en familia. ¡Hola! ¡Saúde a todos! ¡Benvidos! Mirade por aí un peliqueiro! Venga todos! ¡Ata un parque vos! Pero onde foi? Onde foi? Por lá, pero tens que darte a volta.
Niño, como Mayanel Kevin. Mira, é unha tradición maior no peliqueiro, unha tradición antes do noso antroido de lameiro. Se non lle gusta que marche pa Corea do Norte. Di que sí, guapa. Tranquilo, pajarito. Ben. Un momento, atención agora a todos. O artista invitado nesta festa do Antroido de Casa Puscas, o rei da música ligera, Toni Lomba. Pois sí, amigos, é el, o gran Toni Lomba, o rei da canción ligera.